As sensacións son boas, moi boas. Eu creo que fixemos un moi bo grupo. Os rapaces están moi unidos, eso vese en que a relación entre todos eles é moi boa. Incluso os rapaces que viñeron novos foron moi ben acollidos dentro do grupo. Entón, as sensacións, a verdade, que son moi boas. Os entrenamentos, adestramentos, ata de agora foron moi bons. As probas que fixemos tamén compartidos, o funcionamento global do grupo foi moi bo. Entón, eu creo que chegamos preparados en moi bon momento. Números. Os números son moi fáciles para nós. Temos que ganar os 2 partidos. Se queremos ter opcións, a realidade é que o máis probable é que se decida por diferencia de goles. A partir de aí, nós o que temos que facer é obligar a que o resto teñan que facer o seu traballo. É o noso deber, é o que vimos a facer aquí. Estamos xogando na casa, estamos xogando en Ourense, temos a nosa afición, temos o deber de dar a mellor imaxe posible, non? Chegamos nun momento bo, creo eu. Partido contra Extremadura difícil, moi físicos eles. Nos somos físicos, pero creo que vamos tener máis o balón, pero difícil, competido. Somos competitivos, pero falta ese punto de agresividade que ten que ter un equipo gañador. Somos moi técnicos e moi rápidos polas bandas. Falta ese gol que necesitamos nesta fase para poder pasar, pero bueno, non é difícil axustar alguna cousa. É importante, é un aspecto bastante importante, xogar na casa e coa túa familia, afición, sempre é un plus. Entón, xogaremos motivados e con ganas de loitar por esa fase final.